Outra semana máis, o Arosa tendrá que desplazarse para xogar un partido como local. As obras da grada da Lomba continúan sen rematarse e os técnicos non consideran apropiado disputar o partido nestas condicións. Por seguridade parece ser que non podemos usar o campo, pero esperemos que a ver si entre todos, facendo un pouco de esforzo, sea este o último partido. Esperemos que non haxa máis, aínda que estamos condicionados a que os de seguridade nos deixen ou non nos deixen, non? Na anterior ocasión, o equipo arosista desprazouse a xogar o seu partido á Illa da Arousa, pero a carga de encontros do Salvador Otero fai imposible que se poda disputar ali o partido. A alternativa chegoulle a Orosa do seu veciño Vilaxonés. O San Martín cedelle o campo e modifica o seu partido para facilitar o desplazamento do barco de Valdeorras. Bueno, tamén hai que agradecerlle non a Fundación, neste caso, e ao San Martín, pois que fixo un esforzo, creo que enorme, para cambiar o partido que les tiñan para as 4:30 da tarde, para que deixarnos cabida para que nos puderamos xogar ali, non? Con todo, o presidente asume a culpa do club do retraso das obras, xa que se aprazaron por mor do amigable que o Celta xogou en verán na Lomba. Pero tamén hai que dicir que isto é máis culpa nosa que de nadie, porque no partido aquel Celta-Lille que xogamos en pretemporada, pois para que nos deixaran xogar ese partido hubo que retrasar as obras, do cual sabíamos que podía pasar isto porque estábamos xa avisados, non? O San Martín muda o seu partido para o sábado ás 4:30. A esa mesma hora, pero o domingo terá lugar o encontro do Arosa, un partido importante contra un rival directo. Importante non, importantísimo. Eu creo que é un partido que te metes aí, non? E ao mesmo tempo pois non deixa sumar o outro, por eso digo eu que é un partido importantísimo, non? Porque se lle ganamos ao barco, acercámonos máis, estamos aí preto ou no cuarto puesto, non? O presidente agarda que este sexa o último partido que o Arosa xoga como local fora do seu campo, aínda que o mal tempo fai imposible poñer unha data á finalización das obras.